Ourense pode presumir de ter o mellor campus de España e o cuarto do mundo en ciencia e tecnoloxía dos alimentos. O prestixioso Ranking Académico de Universidades do Mundo, coñecido como Ranking de Xangai, ven de facer público o seu Global Ranking of Academic Subjects, a clasificación das mellores universidades do mundo en 55 materias de investigación. Nel, a Universidade de Vigo sitúase como a primeira universidade española en dúas materias, en Ciencia e Tecnoloxía dos Alimentos, que se imparte no campus ourensán, en Oceanografía, impartida en Vigo e empatada neste último caso coa Universidade de Las Palmas de Gran Canaria. En total, son 10 os ámbitos de coñecemento nos que a Universidade de Vigo se posiciona entre as institucións de educación superior referentes a nivel internacional. Concretamente, no ámbito de Ciencia e Tecnoloxía dos Alimentos do campus de Ourense, a Vigo ocupa o posto 34 do mundo, sendo a primeira universidade española neste ranking. O posto 34 acadado nesta materia amosa a potencia que está a ter o campus Auga co avance.